Non queredes merendar un poquillo de xamón? Claro que queremos. Nada de xamón. Xa beberon un vaso grande de auga. E cando chequen a casa van tomar unha ensalada. O que diga a señora adestradora. Pero me cajo no... Prometín a Balbina que vos ia poñer en forma. E penso facelo. Pauliña, non nos farás volver mañá pola tarde, non? Non. Viremos ás 8:30 da mañá. Como as 8:30 asasina? Veña, con alegría, como auténticos deportistas. E non vos esquezades de pasar pola farmacia. Non se preocupe, señora Carme, deica mañá, Adeus, mamaíña. Un, dos. Veña, esas pernas arriba. Miñas donas, meus señores, traio boas novas. Ai, de veras, falaron co alcalde. Falamos? E convencerono? Non che foi fácil, pero case está no bote. E perdemos de papar moito percebe, moita centola por falarlle ben de ti. Ai, aquí ten. Gracias. Pedro e mais eu explicámoslle que ti eras unha muller moi seria, moi atenta. É moi profesional. O que non consigan un cura e un abogado xuntos. Daquela o alcalde vai vir por aquí. Virá, é moi posible que vos encargue algunha comida oficial. Ai, que ben. O alcalde, no fondo, gustalle apoiar os veciños con iniciativa. Por certo, quedei de chamalo para concertar a cita. Ai, que non veña cando estea a Miro, Paula pasou antes e díxome que ia levar eses dous facer deporte mañá a primeira hora. Pois seguro que vai estar fora polo menos un par de horas. Pois xa está. Alcalde, hola, son eu, Nicanor. Mira, era sobre ese asuntiño do que falamos. Sí? Mira, que tal che viría a pasar mañá polo suizo a primeira hora? Sobre as 9. Perfecto, daquela quedamos mañá. Ata logo. Ai, don Nicanor, ten vostede o ceo gañado. Despois de tanto tempo convencendo a xente para que veña a misa coa aburrida que é, isto non che foi nada. Non quero dicir. Quero dicir que ti xa sabes o que quero dicir, Veña, ata logo. Ata logo. Moi rico este xamón, Seguro que vai todo? Sí, o da tensión, o colesterol, o estómago. Por certo, recórdalle a túa nai que estas cápsulas producen moita somnolencia. Miña nai, insolencia sempre tivo moita. Somnolencia, cuñado, quere dicir que dan ganas de dormir. Non pasa nada, pero que evite facer traballos que pidan concentración. Non te preocupes, nesta familia o único que fai encrucillado son eu. Xa, se lle dá o sono, que aproveite para botar unha soneca. Vale, chao, María. Chao. Ai, teño unhas ganas de chegar ao bar e comer un bocata de nocilla de 1,5 metros. Balbina non cho vai permitir. Ai, non? Non, é capaz de darnos 4 follas de leituga praceada e vía. Será mellor que busquemos un supermercado antes. Sí, miñoca, isto non pode seguir así. Ai, pois mañá hai que causarlle boa impresión ao alcalde. Tranquila, seguro que sai todo ben. A non ser que queira tomar cervexa, ou viño, ou fanta. Muller, non nos imos arruinar por darlle un refresco. Non, claro, pero non temos. E o café tamén se está acabando. Ai, este paspallás. A ver. Hola, Paspi, son Balbina. E aínda non me trouxeche lo que che pedín. Que non paro de currar. Eso teño 2 mans. Veña, home, non me falles. A ver se me traes viño, refrescos, cervexa... E café, Paspi. E café. Vale. A ver que se pode facer. A ver... Ai, este Paspi con tanto chollo anda asfixiado. Falando de asfixiados, mira que ven aí. Que é, bandallos? Sentou vos ben a sesión deportiva. Sentar foi precisamente o que non fixemos, pero vou non facer agora mesmo no sofá. Que levades nesa bolsa? Os fígados que os botaron polo camiño. Non, que graciosa. Son as medicinas da señora Carme. Agora, déixanos ir sentar no sofá, sí, Balbina? Veña, vamos, cuñado. Un momento, moinantes. Non podemos comer e tampouco temos direito a descansar. Sí, pero que pasa agora? Que levades aí? Pero aí onde? Veña, levante esa camiseta. Pero, Balbina, todo isto é músculo. Co exercicio xa se sabe. Obedece, pelouro. Agora mesmo. Pero ti... E ti que é, champiñón? Ah,
temos aquí? Para, quieta, Lurpia. Isto é o control antidoping. Para min que todo isto son sustancias prohibidas. Que? Mira, un salchichón. Ui, leva-o para a cociña, que a cea destes dous señores xa está preparada. Será polo menos un xarrete con patequiñas. Algo moi parecido. Unhas acelguiñas fervidas cun vasiño de auga fresca. Pero iso non se parece en nada a un xarrete con patacas. Quitando o pequeno detalle de que as acelgas non levan nin xarrete nin patacas, polo demais é igual. Pero, Balbina, non comemos case nada dentro do mediodía. E antes de cear, vai pasando pola ducha. Ducharse, me cajo no reuma. E coa villa aberta. Sí, para acabar todo mollado, non? Quero ver que ben cheiras a xabón. A xabón serás pervertida. Balbina, ti és unha sádica, Danos polo menos unha cervexiña. Cervexa. Cá? Aquí tendes. Auga. Veña, lixeiros. E ti, Mona, vixía que miro lave ben as orellas. Sí, vale. Isto é increíble. Eu pensei que xa rematara a tortura e resulta que me teño que duchar e cear ervas. Celgas, cuñado, hai que cambiar o rumbo desta barca. Agora temos que remar, pelouro. Era unha maneira de falar, home. Digo que hai que cambiar esta situación radicalmente. Sí, vais a ver esa visigoda o que é facer deporte. Vou por a escopeta. Non, miro, temos que falar. Eu pensaba falar, pero coa escopeta na man. Non sexas animal, cuñado. O malo é que Paula está comprada. Xa, nos pasando fame correndo polo monte, mentres Balbina e Mónica pasan o día no bar e miña nai dorme feliz na aldea. Dorme? Claro, chincheta, pola medicina esa que lle produce insolencia. Somnolencia, cuñado. Iso. Ei, teño unha idea. Xa estamos, que idea. Unha idea sacada desta bolsa. Ti estás algo afectado da cabeza. Escoita, mañá imoslle levar a Paula unha botella de auga como estas para que beba. Si, aínda por riba invitala a beber. Se ten sede, que busque unha poza. Atende, na botella imos meter un par desas pastillas que dan tanto sono. Non, dúas non, metemos 3. Xa entendo. E así parecerá un accidente. Podemos botar o corpo ao río e que a coman os cocodrilos. Non sexes animal, cuñado, que nós non imos matar a Paula. Se o dis así vai parecer un delito. Escoita, estas pastillas son inofensivas, pero dan tanto sono que Paula será a primeira en estar tan cansa que non quererá nin correr nin nada. E nós volvemos para casa sen ter que facer altruismo. Atletismo, cuñado. Imolas disolver agora mesmo. 3, Sí. Aí van. 1, 2 e 3. Agora atende. Axitamos ben. Zas. E ala, prácticamente non se distingue unha da outra. Ala, toma. Esta é a que non ten pastillas. A burra de Paula vai picar como unha coitada. Como nós somos máis listos. Quieto parado, cuñado. Esa é a que ten pastillas. Era unha proba para ver se notaba. Xa sabes, garda a botella ata mañá. E non se che ocorra beber. Tranquilo, xa me coñeces. Esa, burricán. Era para ver se distinguías ti. Un croissant. €1. Chao. Bos días, xefe. Que? Disposto a poñerse en forma? Va, unha carreiriña e 4 exercicios. Quen ten medo diso? Para min que Paula lle vai meter unha malleira peor que a donte. Iso é o que ti pensas. Pero xe Paula vai cansar antes que Antón e Camín. O que vostede diga, Pereira. Eu vou mirar las empanadas. Ai, como pesan estas bolsas. Estás en baixa forma. Se fixeses deporte como a min... Moi contento te vexo, Langrán. Acórdate de levarlle as medicinas a tua nai. Sí, voullas levar ben levadas. Xa verás. Un café con chorros, por favor. Hola, Tuto. Atende o ti. Anda. Hola, Mónica. Hola. Que se de traio, debe ser de vir tan cargada. Estará todo listo, non? Para cando veña o alcalde. Tranqui, vai quedar encantado. A ver se marcha ese dunha vez para que non estrague nada. A visita do alcalde